Os contagios da COVID seguen subindo en Galicia. Dende onte notificáronse 100 positivos novos e a cifra máis alta dende hai 2 meses. Un de cada 3 contagios novos detectouse na área da Coruña. Hola, buenas tardes. En total, los casos activos ahora mismo en Galicia ya superan los 800, pero a COVID está cogiendo ainda más pulo no resto de España y, sobre todo, no resto de Europa. La Organización Mundial de la Salud ya deu a voz de alarma por esta suba dos contagios no continente. Los expertos piden que se tomen medidas y que se echa canto antes. Hay que tomar decisiones, empezando por las comunidades más afectadas, pero siguiendo por el nacional. Cualquiera de las medidas que ya conocemos porque hemos aplicado en el pasado, algunas de ellas muy impopulares, pero a veces necesarias. E o dato económico do día é o do paro xuvenil. España é o único país da Unión Europea que non consegue que baixe do 30% o desemprego entre os mozos de menos de 24 anos. Hai máis mozos parados en España que en Grecia ou Portugal, por exemplo. Só hai un país con máis xente nova parada ca o noso e hai que ir a buscalo a Costa Rica. Pedro Sánchez defendeu esta mañá no Congreso que a recuperación económica española é sólida. A afirmación foi recibida con moito escepticismo nas bancadas da oposición. O seu líder, Pablo Casado, reprochoulle que ignore as correccións á baixa do Fondo Monetario Internacional e do propio Banco de España que alerta de riscos para a economía española. No solo estamos ante una recuperación robusta, sólida, sino que estamos también ante una recuperación mucho más justa de la que registramos después de la crisis financiera. Es un gran cinismo decir que esta recuperación va a ser más justa que la que hubo en la crisis financiera. Cuando fue usted el que estaba aquí de diputado votando en el 2010 todos los recortes que Zapatero planteó en la anterior crisis financiera. E hoxe volveu subir a luz e os expertos apuntan que se vai contaxar a outro sector, o da auga. Coa electricidade máis cara, soben tamén os custos para manter activas as depuradoras. O dato é rechamante. Depurar auga hoxe sae casi un 30% máis caro que hai un ano. Va a suponer para la administración hidráulica, en este caso, pero para todas las instalaciones municipales, un impacto muy elevado. E van escoitar tamén a queixa dun colectivo moi concreto, o dos talleres de reparación de coches de Lugo, e van ver por qué. Como a todos os sectores, loitan a diario coas subas dos recibos e dos componentes que usan para reparacións. Pero na cidade das murallas teñen un problema novo. O súbenlles nun 300% imposto municipal para ter un vao propio que necesitan para a entrada e saída destes vehículos que arranxan. Alguns non descartan cambiar o negocio para outro concello. Pasamos de de 152 e pico a 411 e pico. Iso é unha auténtica salvajada. Hai municipios a 8 km de Lugo que están deseando que nos establezcamos allí. Nos cobran moito menos por elevado, nos cobran menos por el IBI. E hoxe no Parlamento de Galicia tocaban as preguntas ao presidente Feijó. Na súa intervención, o voceiro dos socialistas galegos, Gonzalo Caballero, lanzou unha mensaxe en clave interna, en clave de partido, destinada aos militantes que lle piden que dimita. Algúnas voces tan destacadas como a do alcalde de Santiago. Estas eran as palabras concretas de Caballero. O meu compromiso con este Parlamento e coa reactivación é inquebrantable e, dende logo, vou seguir trasladándolle á Xunta de Galicia todas aquelas propostas e medidas para facer un adecuado balance da situación que hai. Pero o gañador das primarias socialistas ensínalle a porta de saída. Valentín González Formoso fai a comparación entre Gonzalo Caballero e Susana Díaz, que foi a perdedora das primarias en Andalucía, que está xa fora da dirección do PSOE andaluz e do Parlamento desta comunidade. Con normalidade, igual que ocorreu nos congresos anteriores, vimos de observar o Congreso de Andalucía, onde, pois, lóxicamente, un novo tempo que coincide, nese caso, no Partido Socialista Obrero Español en Andalucía. Na información internacional, aumenta a tensión na fronteira entre Polonia e Bielorrusia, onde o goberno polaco enviou 15.000 soldados para tentar frear a entrada de milleiros de migrantes que se agolpan detrás dos aramados. O conflicto vai cara a un enfrontamento internacional no que a OTAN xa se pronunciou a favor de Polonia. Bruxelas acusa a Bielorrusia de fabricar este conflicto por motivos políticos. Estaremos en directo tamén na Arousa, dende ali buscamos as novidades no caso da desaparición en mar aberto dun mozo da illa que presuntamente ía a bordo dun narco veleiro que trasladaba varias toneladas de cocaína. Pedro, contanos.
Sí, sabemos que a Policía Nacional recibiu hai un mes un aviso anónimo na súa páxina web, logo formalizado día 4 xa na propia comisaría de policía de Vila García. Mozo duns 30 anos, refírese ese anónimo, tería caído dende a cuberta en dirección rumbo a Ría de Arousa. Unha caída fortuita, malia que barallanse outras versións como un posible axuste de contas. E presten moita atención os que teñan que coller un avión, porque a partir do día 23 deste mes, a aerolínea Vueling, unha das máis empregadas en Galicia, vai cobrar pola maleta de man. A compañía súmase así a outra empresa aérea, Ryanair, que xa aplica unha tarifa pola equipaxe pequena que levamos na cabina. Os viaxeiros, a nova, non lle sentou demasiado ben. Me parece fatal, porque, a ver, ya siempre foi incluído. Si vas, por ejemplo, unos días, non necesitas facturar e pagar por ello. Pareceme bastante, vos. Antes nunca lo cobraron y no deberían cobrarlo ahora tampoco. E a Coruña, estes días, a capital española, dos cirurxáns, máis dun millar de expertos de todo o país, danse cita na Reunión Nacional de Cirurxía. Os asistentes poderán seguir operacións en directo e analizar o uso das tecnoloxías máis punteiras, entre elas as de usar robots de última xeración para as intervencións. Muchos de los pequeños pasos de la cirugía ya no se hacen como hace una década. Se hacen con microchips robóticos que van dentro del instrumento. La mente la tenemos nosotros, las decisiones son nuestras y la robotización tiene que ayudarte a hacer más fácil algunos gestos, ¿no? Donde a veces pues es difícil llegar con tus manos. E hai poucas fotos que falen tanto de Galicia como as que Manuel Ferrol fixo dos emigrantes que saían en barco dos nosos peiraos nos anos 50. Dende hoxe, o Papa Francisco ten unha delas. Entregoulla a Patricia Ferrol, a filla do fotógrafo, un retrato único e emocionante para un pontífice especialmente involucrado no drama dos inmigrantes. En o tempo, seguimos gozando dun veraniño de outono. O ceo vai lucir pouco nubrado ou despexado en xeral. Pola tarde, podería haber presenza de algunhas nubes altas. As temperaturas máximas descenderán lixeiramente. Así e todo, aínda haberá localidades que chegarán aos 20 graus. O vento será moderado no litoral de compoñente leste e frouxo no resto.